Esta é a historia de como se coñeceron José María e Alan Lomax. Alan Lomax foi un estudioso da música tradicional nacido nos Estados Unidos. Adicábase a percorrer lugares gravando as súas músicas. Entre xuño e decembro de 1952 pasou por España coa súa gravadora. En novembro de ese ano chegou a Galicia. En Galicia pasou por Ourense, Ribadavia, Fisterra, Corcubión e outros lugares. O 27 de novembro, mentras viaxaba cara a Luíntra, parou en San Miguel do Campo. Nesa aldea coñeceu a José María Rodríguez e ao seu pai. Alan Lomax fíxolle unha foto a José María, outra ao seu pai e outra aos dous xuntos. Tamén realizou 3 gravacións de José María tocando o chifro de afiador. Así de ben tocaba o chifro. En 1955, Alan Lomax publica un disco sobre música tradicional española. Nese disco inclúese unhas das gravacións que lle fixera José María co seu chifro. Ese disco chega a mans de Miles Davis, un dos músicos máis importantes da historia do jazz. En 1960, Miles Davis publica o seu disco Sketches of the Spain. A Miles Davis debeulle gustar o toque de chifro de José María, xa que se inspirou nel para compoñer o tema de Pan Piper. Espero que vos gustase o vídeo.